Imos abordar esta cuestión, ese posible uso da IA no legal con Álex Rodríguez, responsable de marketing e cofundador de Maite.ai. Que tal, Álex? Moi bons días. Moi bons días, que tal? Bueno, pois a pregunta, esa primeira que lanzaba eu xa nesta introducción, é ético o uso da inteligencia artificial? Despois profundizaremos na maneira de se uso, pero así de primeiras, é factible ou débese empregar no legal ou neses procedementos xurídicos a IA? A ver, nós desde a nosa postura creemos que se a tecnoloxía axuda ao profesional debería utilizala. Al final, ao largo da historia foron aparecendo tecnoloxías que pouco a pouco se foron introducindo pois en todos os ámbitos. A inteligencia artificial é unha tecnoloxía bastante nova. Desde a nosa perspectiva, como responsables dunha compañía que fai inteligencia artificial para profesionais legais, consideramos que o uso é factible e, ademais, animamos a que a xente faga. Tamén decimos claramente que a inteligencia artificial ten beneficios moi grandes, por exemplo, a capacidade de analizar grandes cantidades de información ou de xerar textos de maneira moi rápido, pero carece de atributos como son a experiencia, xuicio ético, pensamento crítico, responsabilidade. Toda esta parte máis humana recae no profesional. Por sempre decimos, oye, utilizar este tipo de tecnoloxías, pero sempre que detrás es un profesional legal que sea o que decide como utilizar esta información. O sea, que por nosa parte consideramos que sí que debe ser utilizada, pero sempre con responsabilidade. Claro, que tedes aí un pouco que apuntaba eu, a maneira de se uso. Volvendo a esta multa do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia de 6.800 euros, fala o Alto Tribunal de incoherencias, invencións, libérrima creatividade xurídica, textualmente, di que o abogado si recoñeceu os feitos, que pediu disculpas, que lle informou o seu cliente, pero que non deu unha explicación suficiente sobre o modo polo que chegou a empregar este recurso. Entendo que esa falta de control, digamos, humano, non? É un pouco o que se achaca nesta multa por parte do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia, que volver un pouco mesmo, non? A maneira na que se empregue. Totalmente. Ao final, seguro que este profesional ten habido outros casos tamén en outras jurisdiccións, outros países que tamén foron multados. Isto sucede cando se utilizan IAs de carácter generalista, como pode ser ChatGPT, Gemini, Claude, que seguro que coñecemos. Este tipo de tecnoloxías, ao final, teñen unha base no seu funcionamento que se chama creatividade. E a creatividade pode ser moi útil en múltiples ámbitos, pero hai ámbitos como, por exemplo, legal ou médico, que a creatividade que ten este tipo de tecnoloxías non é aceptable. Non é aceptable porque fai que poidan suceder este tipo de situación no que unha IA pois se pode inventar sentencias, leis, e como este tipo de tecnoloxías están preparadas para redactar de forma moi humana, todo o que nos sale desta tecnoloxía nos parece, pois, para a redundancia, moi humano. O sea, decimos, oye, isto parece que se adecua moi ben ao caso que teño entre mans, entonces vou a seguir adiante. En estos casos nos que todo parece moi factible, moi real, no que igual o profesional se descoida un pouco e non indaga máis alá, non trata de analizar as fontes de información. Este uso seguro que sucedeu con IAs generalistas, porque ao final as IAs generalistas teñen acceso a un montón de información en Internet, e como pensamos, en Internet hai todo tipo de información. Por exemplo, no caso de Maite, que é o noso caso, nos utilizamos fontes xurídicas verificadas. Isto permite que esa capacidade de alucinar ou de utilizar información que é errónea se minimice un montón. Entonces, hai que ter cuidado entre utilizar unha IA para o traballo e utilizar unha IA pois para o noso día a día. Para utilizar unha IA para o noso día a día podemos utilizar unha IA pois de uso común ou incluso gratuitas. Para o noso traballo xa deberíamos utilizar unha IA específica para o tema legal, por exemplo, e ainda así sempre insistimos que o profesional debe verificar as fontes e debe verificar que o escrito que está presentando é correcto, porque é a súa propia responsabilidade. Non pode delegar a súa responsabilidade nunha tecnoloxía, porque nunca foi así. A responsabilidade sempre é humana. En estes casos se ve que houve certa negligencia por parte dos profesionais. Sí, neste caso fala dunha falta de respeto e di que suministra unha fundamentación xurisprudencial íntegramente inventada con aparición de rigor e de autenticidade. Supoño que vamos, pois o que separamos, por exemplo, aquí tamén no caso médico, por exemplo, non? Que pode ser de axuda ou para aportar outros casos. Aquí, por exemplo, esta ferramenta tamén vosa, o que aporta, o que axuda é neses trámites, digamos, un pouco máis farragosos, non? Que certamente complican ou saturan moito a determinados bufetes ou determinados profesionais da abogacía.
Correcto. Ao final, nós o que defendemos sempre desde a nosa compañía dentro do sector legal é que ao final a tecnoloxía hai que usala. O sea, nós non podemos admitir como profesionais que existe unha tecnoloxía e dicir, bueno, isto non é para min, non o quero ver. Ao final as tecnoloxías se terminan empollendo e canto antes empezamos a utilizalas mellor. Eso sí, sabendo as limitacións e os retos que supón. Sabemos que a inteligencia artificial ten unha capacidade enorme de analizar contenido ou xerar contenido de maneira que un humano lle é imposible, e isto permite, por exemplo, que os profesionais legais poidan solventar unha das problemáticas que viña arrastrando pois históricamente, que é a productividade ou a falta de tempo. Ao final, un profesional legal dedica moito tempo do seu traballo a analizar información, e unha vez analiza esa información, tamén utiliza moito tempo a xerar información. A inteligencia artificial generativa o que fai é ter esa capacidade de analizar información e de generar información de maneira moi rápida. E isto, ao final, é un cambio dentro do sector que permite aumentar moito a productividade. Pero, insisto, é importante entender que este tipo de tecnoloxías todavía son moi novas e teñen retos, como pode ser as invencións ou as alucinacións que se denominan, tamén que non son sempre fiables. O sea, ti tens que ver esta tecnoloxía como, oye, eu utilizo unha IA nun proceso que antes me levaba 3 horas, agora sou capaz de facelo nunha hora. Si eso sí, é o que te levas. É moito. Ao final, aforrar tempo no traballo é algo moi relevante. Por eso nós sempre decimos, utilizar a IA, aproveitadea, aprended a utilizar de maneira correcta, pero sempre entendendo que hai estes desafíos, estes retos. Sobre todo coas IAs generalistas. As IAs generalistas, pois eu sempre recomendo que a use todo o mundo, e creo que todo o mundo a día de hoxe tuvo algo de interacción pois con ChatGPT ou con Gemini, pero sempre atendendo a que son IAs que acceden a todo tipo de información. Por eso sempre para o sector legal nos recomendamos que se utilice calquer IA, pero de carácter xurídico. E ainda máis, as IAs de carácter generalista, cando te responden un tema legal, un tema médico, sempre te desaconsellan que sigas o seu criterio. Sempre te digo, oye, mira, eu te vou responder porque respondo sempre. Pero isto deberías consultarlo con un profesional médico, con un especialista fiscal ou con un psicólogo. Pero che responden, pero aparte din que isto debes consultarlo con un profesional. O sea que tamén debemos ter en conta que non creo que as IAs generalistas valgan para todo. Xa para rematar, Alex, que demanda está vendo neste momento? Que coñecemento deste tipo de tecnoloxía como a vosa ferramenta está vendo dentro dos despachos de abogados ou dos bufetes que traballan aquí en Galicia neste momento? Pois eu diría que bastante alta. Ao final, é o que dicía un pouco ao principio, un dos problemas históricos que ten o sector legal é a productividade. Ao final, estes profesionales teñen que dedicar moito tempo a buscar información e, por outra parte, moito tempo a xerar información. As IAs generativas o que teñen é que teñen esa capacidade de encontrar información de maneira casi instantánea e tamén de xerala case de maneira instantánea. Isto permite aforrar moito tempo e é moi evidente para estes profesionales. Entón, nós o que estamos vendo é un alcance masivo. E non só en abogados, tamén en administración pública, departamentos xurídicos. Case calquer profesional que toque co legal mínimamente se pode aproveitar de ferramentas como Maite, e nós a día de hoxe estamos vendo, levamos un crecemento moi grande nestes 2 últimos anos e esperamos seguir crecendo porque, ao final, é bastante obvio que ese tipo de tecnoloxías axudan ao profesional. Sí, a cuestión é ese saber usalo, non? É ter sempre en conta que o humano, non? É o que decide, o que pon esa pegada final. Alex Rodríguez, grazas por estar con nos analizando este asunto esta mañá. Novos días. Gracias a vos por invitarme. Moi bo día.